Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Xermán Torres, que é o presidente e fundador da Mesa das Verbas. Bos días, Xermán, gracias por vir ata aquí. Sí, antes de comenzar a decir nada, volver a felicitarvos polos 25 aniversario da vosa fundación. Moitas gracias. Pois moitos parabéns. Moitas gracias. E que sexa moitos anos máis. Esperamos que sí, igual que a Mesa das Verbas tamén, que exacto. tampouco leva pouco tempo. Que o besamos. Porque, bueno, fundouse non no 2011, máis ou menos, pero despois, digamos que se formalizou no 2020, Sí, non? é que a asociación xurdeu no seno do antigo Liceo Casino, como unha actividade do Liceo Casino. Eu era daquela o vicepresidente do Liceo e era o encargado de cultura. Entón, xurdeu como unha idea no seno do Liceo. Logo o Liceo, por desgracia, pasou o que pasou e nós apartámonos do Liceo porque xa estaba en declive, non había futuro ali e estivemos durante bastante tempo nun terreo de ninguén, digamos, non pero funcionamos igual porque nas institucións públicas nos coñecíamos, pero sí nos recomendaron que nos constituíramos en asociación e entón foi cando legalizamos a asociación e aproximadamente foi no 2020, pero levamos unha trayectoria desde 2011. Claro, moitos anos, que é unha asociación, pois, de, digamos, como podemos definir, de amantes da poesía, de amantes da literatura, como definirías? Exacto, é un grupo de amigos aberta, é unha sociedade aberta a todo o mundo que desese participar, todas as nosas actividades son abertas, sin que hai un asociacionismo, pero tampouco se receita a ninguén que non poida contribuir as cuotas, non hai ningún impedimento. Entonces, sí, somos, digamos, unha serie de persoas que nos gusta moito a lectura, a escritura, fundamentalmente de poesía, e fundamentalmente en lingua galega, pero non receitamos outros idiomas, porque ao longo destes tempo tense recitado en distintos idiomas por xente que viña do estranxeiro, que nos coñecía, que pois, se recitou en polaco, se recitou en francés, se recitou en inglés, se recitou en portugués, evidentemente en galego, en castelán, pero claro, a nosa función principal é a promoción da creatividade e da expresión en lingua galega, sin rexeitar ningún outro idioma, pero fundamentalmente amando a nosa lingua, non? Claro. Que actividades facedes así habitualmente, que podamos Sí, dicir? moitas e variadas. Primeiro, si facemos o que se di un parladoiro, unha tertulia, todos os venres nos juntamos, quen queira vir e poida, nos juntamos e nos falamos, intercambiamos. Logo facemos mensualmente, facemos un recital poético, aberto, levamos si non me falla memoria, son 159 meses seguidos celebrando os recitais poéticos mensuais, que precisamente o primeiro, que se chamaba Mesa das Verbas, así nos chamamos, foi o 21 de xaneiro de 2011, na salita tan bonita que había do Liceo Casino. Eu teño unha mágoa, unha pena de que o Liceo pasara o que lle pasou. Foi unha perda para Vilagarcía, realmente, unha gran perda. E entón, a raíz de aí, todos os meses nos juntamos, pero despois moita xente nos pide colaboración para a presentación de libros, facemos moi frecuentemente presentación de libros. Ahora, pronto, o 23 de abril, aquí cerquiña na Praza de Galiza, montamos unha carpa do Día do Libro, no que a xente que escribe, que ten publicado, pois ten un contacto directo co público que pasa pola carpa e pola Praza de Galicia. Editamos bianual 2 números ao ano, unha revista que se chama ANAC, unha revista poética que é aberta tamén á participación da xente, dos socios evidentemente, pero se alguén ten interese en publicar e ten un mínimo de calidade, pois se publica na revista ANACO. E ora estamos a preparar coa colaboración a revista ANACO, se edita gracias ao Concello de Vilagarcía de Arousa, foi un acordo plenario que se acordou publicar a revista ANACO da Mesa, pero ora estamos a preparar unha antoloxía de poesía, antoloxía Mesa das Verbas 1, que nos vai a colaborar e a financiar a Secretaría Xeral da Lingua. E estamos preparando esa antoloxía que agardamos que asiña teñamos lista e a podamos dar a coñecer. En esas tertulias que facedes, onde as facedes? De que falades? De literatura? Sí, de literatura, do que surda da actualidade, pero fundamentalmente de literatura. Hai xente que trae a unha obra que está facendo, un poema, discutimos sobre algún tema literario. Sempre facemos nun sitio de hostelería de Vilagarcía.
Empezamos no mítico La Marina, ali, que era un sitio moi máxico, moi fermoso, pero ahora, hai meses, celebramos no Gambrinus, no Centro Comercial Arousa, porque o Centro Comercial Arousa tamén colabora connosco moito. Hai varias entidades, o Concello, a Diputación e a Xunta colaboran moito con nós, pero tamén o Centro Comercial, desde sempre, tivemos unha relación moi fluida e colaborando moito con... De feito, o terceiro socio de honra da sociedade, pois é Luís González de la Ballina, o director xerente do Centro Comercial Arousa, porque destaca esa entidade privada que ten moito mérito colaborar cunha sociedade privada tamén, pero sen ánimo de lucro. Entonces, nos levamos ali actividades, pero o centro colabora tamén sin ánimo de lucro connosco e por iso estamos moi agradecidos. E últimamente celebramos as tertulias que son os venres, todos os venres, calquera persoa que nos escoite e que queira asistir a unha tertulia literaria de amigos, pois todos os venres estamos desde 6 en diante no Gambrinus do Centro Comercial Arousa. Que acollida teñen este tipo de eventos? Porque non sei hoxe en día como está a cousa relativa á literatura e sobre todo á poesía, que é unha cousa moi concreta. Bueno, hai o non sei se a sociedade... Hai o mito de que é unha cousa minoritaria, evidentemente non é unha cousa masiva, como pode ser o fútbol, non? Pero, así todo, ten en conta que antiguamente, antes da pandemia, nos xuntábamos nos recitais poéticos entre 60 e 100 persoas, a raíz de todos os meses, alrededor da poesía, que é moito. Despois da pandemia baixou un pouco o número de asistentes e tamén porque hai xente maior que se vai indo ou enfermando, pero normalmente ahora as xuntanzas mensuais, as mesas das verbas mensuais, xuntámonos entre 20 e 30 persoas todos os meses e vamos a cumplir pronto 160 edición da Mesa das Verbas. Para este tipo de cousas é significativo. E logo, cando facemos, no mes de agosto, sempre facemos na primeira semana un recital poético aberto na Plaza de Galicia, e aí sí que se xunta na plaza moita xente, está chea a plaza coas sillas que nos pon o Concello, enchese a plaza con xente vendo un espectáculo que combinamos música e poesía. E a xente pode ir ali e a xente vai ali, a xente pode asistir como público, pero pode tamén participar recitando un poema. E agora estamos preparando unha cousa que temos moita ilusión, porque facemos moitas actividades, sempre con cariz literario. A primeira que vamos facer, estamos preparando unha xeira a Rianxo. A xeira lle chamamos unha visita a unha localidade, xa fixemos bastantes, e a próxima estamos pensando en Rianxo, e trasladaremos ali un grupo da mesa, pasaremos o día en Rianxo, comeremos en Rianxo, e logo vamos a facerlle un homenaxe a un escritor, a un poeta de Rianxo que o ano pasado estivo tamén con algún aniversario importante da súa obra, estuvo casi silenciado, pouco se acordaron del, que é o gran poeta Manuel Antonio. Manuel Antonio, cando vayamos ahora próximamente a Rianxo, dentro duns días, en esa xeira, estaremos ali en Rianxo, comeremos en Rianxo, e pola tarde esperemos que coa colaboración do Concello de Rianxo vamos a organizar unha sesión da Mesa das Verbas, un recital poético ali, en homenaxe a Manuel Antonio e a súa obra de 4x4, aínda que morreu moi novo, e o seu manifiesto máis alá sobre a nova poesía galega, que é un manifiesto que foi centenario o ano pasado, de 1925. E iso estamos así na xeira, pero logo o que che quería comentar, moi importante para Vilagarcía, pois mira, o luns 29 de agosto de 1932 estivo aquí co Grupo Universitario de Teatro La Barraca Federico García Lorca. E hai cousas moi importantes que en Vilagarcía sucederon por desidia, por apatía, por descoñecemento, non se valoran ni se organiza algo importante. Pois nos estamos preparando, coa colaboración do Concello, unha xornada que será o 26 de agosto deste ano nas festas, lembrando esa visita de García Lorca co grupo de Teatro La Barraca, que representou na Peixería ou no entorno da Peixería, representou teatro clásico, sobre todo entre meses de Cervantes. E daquela, a Banda Municipal de Vilagarcía, nos entreactos,
pois interpretaron obras de musicais. E creo que tuvo moito éxito aquela visita de Lorca a Vilagarcía. E nós conmemorando, porque nos parece importante ese suceso, pois vamos tamén a preparar un acto literario e musical. De feito, xa temos aprobada a actuación, a colaboración da banda de música de Vilagarcía. Suso Nogueira e os seus músicos van a estar con nós pois conmemorando ese evento da estancia de Lorca cola barraca en Vilagarcía en 1932. Que moita xente non o sabía, eu non o sabía tampouco, Sí, que estuviera aquí. Aquí en Vilagarcía, na biblioteca, hai un periódico antigo, o primeiro xornal que hubo diario en Vilagarcía, que é o vos antecedente, se chamaba Galicia Nueva. Ese periódico está conservado na Biblioteca Pública de Vilagarcía e están digitalizados moitos números. E ali, nun número do ano 32 de Galicia Nova, ven esa noticia de Federico en Vilagarcía. E eu sabía porque hai algún libriño, hai publicacións, porque Federico no ano 32, sobre todo no mes de agosto, fixo unha xira por Galicia. La Barraca era un grupo universitario que levaba o teatro clásico español a distintos puntos da xeografía española, fundamentalmente lugares que non tiñan un circuito teatral consolidado, que eran pequenos pueblos, pequenas vilas, pois eles levaban o teatro clásico español a esas vilas. Era todo un espectáculo, non? Era aquelas misións pedagóxicas e aquelas misións culturais que había na Segunda República, que levaban, incluso traían a veces reproduccións de cadros do Museo do Prado para que a xente do común poidera disfrutar da arte, como pretende a Mesa das Verbas, que a xente do común poida disfrutar da arte, da poesía e da literatura, e que poidan ler e que poidan escribir. Non é cuestión só dunhas elites aí, sino que a cultura é do povo. E como lle explicaríamos claro, a poesía a veces non é como ler un poesía é distinto, claro, son xéneros distintos. Son cosas diferentes, non? Entón, como explicaría ese gusto pola poesía? Como collerlle por onde empezar, non? Pasa algo semellante que como ca música clásica. Cando vas apreciando, vas introducíndote, vas vendo obras cada vez distintas, máis complexas, colles certo apego á música clásica que é xa unha adicción. Que a poesía pasa o mismo, hai que buscar un libro bonito e que os hai moi bonitos, e de aí vas dando pasos. Mira, hai un libro que eu fui mestre moitos e utilicei moito na escola, incluso para aprender o galego. É un libro precioso que eu utilicei moito con meus cativos desde infantil a primaria, que se chama Os soños na gaiola. É un poemario do gran poeta galego Manuel María, un poemario específico para nenos, pero é moi bonito. Pois mira, algúns versos que empeza co poema Galicia, dice: Galicia docemente está ollando o mar, ten vales e montañas e terras para labrar, ten portos, mariñeiros, é dicir, é moi bonito, e fala de Galicia, dos animais, da paisaxe, e é un libro, Os soños na gaiola, que eu lle recomendo, sobre todo para os nenos, para os cativos, e vai a gustar, e a xente que quere, que non ten un dominio moi grande do galego, pois é unha maneira de, aínda que é un poema infantil, pero sabemos hoxe en literatura, eso de falar de literatura juvenil, infantil, para adultos, pois non ten xa moito sentido. É literatura, que todo o mundo pode gozar un poema dos soños na gaiola, que ademais 25 deses poemas están musicados por un gran músico galego que foi Suso Bamonde. Ten un libriño, se titula un disco, Os soños na gaiola, igual que o libro de Manuel María. Eu, así a xente que tal, diría que empezara por aí. Para un adulto tamén, que empezara por ese libro. Sí, e en literatura en castelán está moi bonito os discos que lle fixo Serrat a Antonio Machado e a Miguel Hernández, que son poemas moi bonitos, tamén unha maneira de empezar por aí. Logo hai outros poemarios moi interesantes en Vilagarcía. Mira, eu tamén, para empezar a collerlle gusto, unha poeta daqui, Saquina Trillo, hai un libro que se chama Compostela e as camelias, que son poemiñas realmente curtos, moi fermosos. Tamén se pode empezar pois co ese poemario de Saquina Trillo, Compostela e as camelias, que creo que está no fondo local da biblioteca municipal, o sea que...
hai cousas para ir pensando. E a nivel de socios, pois non sei como... Mira, nós de socios somos habitualmente que paguen a cuota, que é unha cuota mínima, son 20 euros ao ano. Pagan entre 30 persoas, pagan a cuota. Hai outras persoas que non a pagan por súas dificultades propias, non hai problema, son socios igual, xa nos estatutos ven que a ninguén se lle impedirá a entrada na asociación por razóns económicas. Nós temos unha razón altruista, non buscamos... A pequena economía que temos é para poder vir facendo pouquiñas cousas, non? Logo hai unha serie de xente que non pagan a cuota, uns porque non poden e outros porque a lo mellor non queren. Aos que non queren, os que si pagan, sempre me din, oye, este que podía pagar, por que non paga? E ven e se lucra das actividades da asociación, e publica, e ven e tal. Digo, é unha decisión personal. Hai xente que pode ser máis agarrada, menos se solta de carto, que sei. Pero hai esa polémica, os que pagan religiosamente a cuota, a xente que di que podería pagala e non a paga, di, oye, este que pinta aquí, Mire, digo, pobre él. Pero é importante que veña, que participe, que sea consciente de que algún día pense e diga, por 20 euros ao ano eu me estou beneficiando das actividades e podo pagar esa mínima cuota, porque non vou pagar. Pero hai xente pató, como se. Entón, os que non poden, si, calquera persona que os hai, compañeiros con dificultades de tipo económico e tal, non hai problema. Xa digo, nos estatutos e nas asambleas sempre se menciona. Non se lle pecha a ninguén por ningún tipo de razón, pero menos económicas, a entrada na asociación, que quere ser unha asociación inclusiva, aberta a toda a sociedade. De feito, outro matiz que é importante é que a sociedade mantivo sempre unha función social importante, que non nos damos conta, porque hai xente de todas as idades. Tiñamos xente de cerca de 100 anos, e xente máis de 40, 60... Algúns os mozos que digan a xuventude, os mozos non se utilizan, veñen, teñen o seu minuto de gloria, desaparecen, pero a xuventude é efímera, non? Entón, e os homes teñen os seus propios medios de xuntarse, e xuntarse a xente máis maior, a mellor non lles gusta moito, e ainda que alguéns viñeron, estou pensando incluso nun poeta mozo daqui, de Carlos Blanco, dos Blanco da librería Nobel, e pois ten participado en algúns recitais nosos, pero claro, tuvo o seu minuto de gloria e xa ten un concepto, pero eso é normal na xuventude. Pero a función social é que xente de edades avanzadas que collen a ilusión de participar e de sentarse ca xente e de sentirse queridos e de sentirse protagonistas e de sentirse... Eso é moi bo. Mira, había unha das socias fundadoras que era moi maiorciña xa, era autogonaria, e eu sempre me acordo dela, María Palacios. María Palacios, que pasou os últimos anos da súa vida en Vilagarcía na residencia Divina Pastora. Pois María Palacios, sendo casi con 90 anos, decía, ela era de fora, de Castelán, era de Navarra, me parece, e decía, sois mis ángeles, porque estaba tan ilusionada, incluso logrou que na residencia Divina Pastora lle deixaran unha chave para poder entrar cando se finalizaba o recital. Porque no liceo, cando empezábamos o recital, empezaba sobre as 8 da tarde e finalizaba o mellor cerca das 6, depende. E entón, ela, para non molestar e que non hubiera, pediulle unha chave á residencia para que ela pudera entrar ao regresar dos recitais. Acórdome moito de María Palacios, me acordo moito de outro poeta e artista vilagarcián, Tito Porto, que morreu con cerca de 100 anos, e Tito Porto era un socio e activo, el lle daba poesía, facía pintura, era un artista total. Moita xente de Vilagarcía se acordará Tito Porto, dos Porto. Pois Tito Porto era un dos poetas dos inicios da mesa, estuvo todo o tempo hasta que, desgraciadamente, foi dormir fora, como decía o noso amigo don Xesús Alonso Montero, que é o primeiro socio de honra, tristemente falecido o 12 de febreiro pasado. Pois xa te digo, esa función social de ser inclusiva, de ser aberta, de non ter presuicios nin rexeitar a ninguén,
creo que é un valor da nosa asociación. Sí, sí. E tamén organizades pois concursos, non? Concursos É literarios. un concurso, sí. Porque hai algún que está, vai ser agora pronto, non? Sí, sí, estamos agora con das letras galegas, que é a sétima edición. Sí, e que tal, como vai a calidade da xente que presenta? Ben, hai moita calidade, sí, e ademais este concurso colabora a Xunta de Galicia, colabora nese concurso, non sería posible, colabora tamén a Mesa e o Centro Comercial Arousa, e é un concurso que participa moita xente de distintos puntos de Galicia. Pois, na edición pasada, cerca de 60 traballos con bastante boa calidad, hai de todo, pero hai os traballos que se teñen sido premiados de moita calidade. Logo facemos, está vixente ahora, finalizará o plazo de entrega de traballos o 3 de maio e faremos a entrega de premios a véspera do Día das Letras Galegas, o día 16. E que é temática libre? Si, este é de relato curto, de temática libre. Poñemos unha extensión mínima mínima e máxima, de un folio, de unha páxina, non? E é de relato curto, pero logo temos outro concurso que xa foi no mes pasado de decembro, sempre todos os decembros se entrega os premios a finais de decembro, ou cando o Concello, que hai que colaborar tamén o Concello, no día de Rosalía, entrega de premios, pero o concurso resolvese en decembro, que é o Saquina Trillo, que vamos a ter a 6ª edición do Saquina Trillo, de poesía. Custa moito elixir, é dicir, está moi reñido, ou depende do ano? Por exemplo, no Saquina Trillo último, hubo moita calidade, de feito os premiados porque surdiu así, pois foron xente con un gran palmarés de premios e un gran prestixio xa. Claro, pero eso non o sabedes, cando ledes non se sabe de que son. O sistema que temos, de feito non é que o esteremos nós, pero nós si o levamos a rastatabla e vai so plica. Entonces, solo se abren as plicas e se saben os datos dos ganadores, dos que levaron premios. Os que non levaron premios permanecen no anonimato e se dá un mes para recoller o traballo e se non se destruen. Entonces, non só sabemos quen son despois de ter otorgado o premio á obra e de ver, bueno, pois é este, pero nós non sabemos de quen son os traballos. Sí. Non sei se tedes, axudas, dirme do Concello, non? Sí. Traballades moito co Concello. O Concello é un gran colaborador da asociación, como tamén o é a Deputación Provincial de Pontevedra e como é tamén a Secretaría Xeral de Lingua. Nese sentido estamos moi agradecidos porque temos unha colaboración boa. E logo que se decía do Centro Comercial Arousa, tamén unha entidade privada que aposte por este tipo de cuestións, pois ten moito mérito, non? Entón, fundamentalmente son o Concello, a Diputación Provincial de Pontevedra, a Secretaría Xeral da Lingua e o Centro Comercial Arousa. Pero logo, a veces, colaboran outras entidades tamén. E xa para ir rematando, pois, quería te preguntar, porque, hai veces que, con este tema das redes sociais, dos influencers e tal, hai algunha polémica con isto de leer, non sei se te chegou aquela cousa, non? De, se había que ler, non había que ler, se eres mellor persoa por ler ou non. Que opinas daquela polémica? Home, eu sou un gran lector e eu penso que a lectura non perxudica, se enriquece. Incluso a lectura a través das redes sociales, de app e de non hai que rexeitar a tecnoloxía, hai que aproveitar a parte boa que ten. Nos, de feito, tenemos un blog, que é Mesa das Verbas, e aí vamos soltando, primeiro, avisos da sociedade, pero tamén, de vez en cando, hai un poema, un relato. Ler non perxudica nada, ao contrario, enriquece a persoa e lle facilita gozar de cousas que se non lera estaría privado del, non? Entonces, ler é vivir. Ler é vivir. E hai outro tipo de lectura, porque podes ler poesía, podes ler novela, podes ler teatro, que de teatro e xa acabo, de teatro estamos preparando algo, como facemos concurso de poesía e concurso de relato curto, só nos queda outro xénero que é importante traballar en Galicia, que é o teatro. E estamos preparando o segundo concurso de creación de textos de teatro en lingua galega, que se chamará Manuel Rei Pose. Manuel Rei Pose tamén foi un gran artista, literato de Vilagarcía. A xente mediana edad para arriba,
coñecerá ou terá referencias dese gran artista Villa Garcián, Manuel Reipose. Estamos a preparar ese concurso de teatro galego. Bueno, e para cando será, máis ou menos, sabemos? Pois estamos pendiente da decisión da Xunta de Galicia, da Secretaría Xeral, que si vai apostar por el. Nos afixemos as bases, na Secretaría Xeral están lendo as bases, e creo que van a colaborar con nós tamén. E entonces tan pronto este todo aprobado e todo listo, xa vos daremos noticia e impulsar a xente que vaya creando pequenos textos dramáticos en lingua galega. O xénero dramático quizá pode ser o xénero máis feble da literatura galega. A poesía é moi forte e últimamente a novela e o relato tamén está moi forte, pero o teatro galego precisa axuda, a nosa axuda. Bueno, pois animamos a todo o mundo a que participe, que vayan xa sabendo que vai haber un concurso de teatro aberto, popular, que vayan ideando algunha peciña. Perfecto, pois moitísimas gracias, Xermán. Gracias, María, a ti e ao diario, e insisto, parabéns por esos 25 anos, e que sexan máis, e que nós e a Mesa das Verbas tamén vaya cumplindo. Que vexamos mutuamente. Eso sería bo. Exactamente. Pois moitísimas gracias por vir. Gracias a vostedes tamén por estar aí, e vémonos na próxima entrevista.